Grazas, presidente. Señorías, chegamos hoxe a un acordo sobre medidas de urxencia necesarias, porque xa nada podemos facer polas 4 vidas humanas perdidas. Agás, de novo, reiterar o noso pésame, reiterar a nosa solidaridade a todos os seus seres queridos. Nada podemos facer xa polos miles de vidas animais non humanas perdidas. Agás, abrir o debate sobre os protocolos que respondan ás necesidades de animais non de explotacións gandeiras que se si sempre aparecen contemplados nas axudas e en determinados plans de evacuación, pero entonces sí creo que tamén compre pedir que estes protocolos rexistrados por esta senadora nesta mesma Cámara se debatan. Creo que sí podemos pedir iso. Non podemos facer nada por estas vidas perdidas, pero sí podemos facer algo para atallar a situación de emerxencia que explotacións, que o propio tecido forestal sufre e que as vidas de persoas sin fogar ou con danos materiais facilmente cuantificables nos seus fogares viven neste momento. Por iso saudamos que todas as medidas que En Marea propoñía para paliar esta situación de emerxencia se vexan contempladas nesta transacción. Queremos, de novo, reiterar o noso apoio e o noso agradecemento aos corpos e forzas de intervención ante a emerxencia que actuaron, en moitos casos, en situacións verdadeiramente dramáticas pola ausencia de efectivos, pero que sempre foron profesionais e que sempre acuden co 100% da súa profesionalidade a calquera situación de emerxencia, aínda cando o Goberno do Estado o somete a privatizacións e o somete a continuas externalizacións dos seus servicios en detrimento de corpos que só actúan no último caso de emerxencia. Dito isto, señorías, Galiza arde cada ano, Galiza non ardeu este ano, Galiza arde cada ano, e Galiza arde porque hai unha man que prende o lume, e por suposto hai que gondear esa man que prende o lume, pero Galicia arde porque as súas políticas forestais adolecen, Galicia arde por un inadecuado modelo productivo, e polo tanto tamén hai que denunciar esa man política que permite unha man executora do lume cada ano en Galicia. Para evitar vagas de lumes como as que percorreron Galicia, Portugal, Asturias e León a mediados de outubro, compre transformar o sistema productivo, compre ter un sistema productivo rural que atalle o despoboamento, e isto pasa pola reconexión de todas as explotacións forestais coa totalidade do sistema agrario e o sistema gandeiro. A perda de biodiversidade é un problema global e un problema que tamén sufre España, en parte pola extracción e o consumo de recursos naturais por enriba das súas tasas de renovación natural, pero tamén por políticas sociais e por políticas económicas incompatibles coa conservación desa biodiversidade. Queremos un rural forte, un rural que sexa xerador de riqueza, e para iso precisamos un plan de reforestación de terras agrarias. Precisamos plans de emprego público para o rural que contribúan a xerar oportunidades e que permitan o aproveitamento produtivo destes espacios tamén. Precisamos unha nova política forestal imprescindible para artellar, para que os lumes non se produzan. Precisamos mesas de traballo e mesas de negociación con distritos forestais, con asociacións profesionais, con traballadores e traballadoras do agro e do monte, mesas de traballo que aborden a estrutura, o funcionamento e a organización dos dispositivos de extinción de lumes, pero tamén mesas políticas forestais públicas que atendan á conservación da paisaxe, que atendan á biodiversidade, os ciclos da auga e a preservación do chan, con investigación e con formación públicas que den como resultado un tecido forestal que sexa sostible, que sexa fermoso en recursos naturais, pero que además sexa xerador de riqueza económica e de riqueza social. Un rural traballado do que coman as nosas xentes, que sexa con orgullo un pulmón esencial tamén para este Estado. Para poder promover isto, un mellor aproveitamento dos recursos existentes, precisamos un servicio específico de estadística forestal que, en cooperación con servicios autonómicos, con universidades, con centros de investigación, co sector privado dedicado á explotación forestal, nos permita mellorar a información e a súa transmisión. Só con esta información completa vamos a ser capaces de desenvolver e de revisar estrategias e políticas forestais. Esa mesma información permitirá achegar
ámbitos educativos e o ámbito social. O fomento da educación ambiental é imprescindible nunha sociedade con valores e comportamentos para a preservación dun medio e o respecto polo medio ambiente. Precisamos investigación para mellorar a xestión sustentable do monte. Precisamos boas políticas públicas. Para que? Para rematar dunha vez cos espacios multinacionais que se benefician do lume, para rematar coas portas xiratorias, para que as nosas políticas deixen de nutrir a ENCE e recibamos monocultivo de eucalipto, monocultivo invasor. Percibimos así abandono de fincas, especulación e cultura do lume. Pedimos, polo tanto, tamén estaban nas nosas enmendas, que revoquen esa prórroga de 60 anos de ENCE para que poidamos mobilizar a nosa terra productiva e que de paso recuperemos Vou rematando. E que de paso recuperemos as nosas rías tamén para o tecido productivo. Valentía para un plan forestal contra o monocultivo de especies pirófitas. Revirtan o proceso para que poidamos ter un rural poboado. Xa que chegamos a acordos coas medidas de urxencias, abramos este debate de fondo, contribuamos con políticas públicas da loita contra a mudanza climática e que por fin en Galicia podamos deixar de berrar que o rural abandonado só provoca un incendio asegurado. Gracias.